Todo comezou cunha discusión que houve no instituto e pasou a máis. Que? Melo, este rapaz, cando me mandou esta foto? Bo, este ano de coña comigo e a hais de levar. En serio, outro mensaje. A ver se ver agora o que quere. En serio? No, non pode ser. No, a ver. Bueno, pues o único lugar que me queda da casa por mirar e o baño. En serio, outro mensaje. No, isto non pode ser. Non pode ser o mesmo. Si que hai. No, non pode ser. Se me dixeron os pais que non me meten niños, que non me meteran cos máis grandes. En toda a casa, pero que non está.
Hola, ¿este cuántos tira? Isto é o que pasa por meterse ca vida dos demais.